há moita variedade de crianças e os que veñen da aldea e teñen un sotaque perfeito, un sotaque impresionante. Ah, que legal, que bom. Vese de onde veñen, porque como falan. E eses son os que deberían de alguma forma axudar aos outros a entrar na lingua, nesa dinámica de falar. Mas o que acontece é que non teñen interese ningún. As crianzas só queren brincar, as crianzas non teñen interese, non queren practicar inglés, nen francés, nen portugués, nen nada de nada. Facendo algún exercicio e exagerando as pronuncias, etc., consegues que façan algunha cousa boa. Mas, en xeral, non é o importante para eles. Tens de insistir moitísimo. Como docente, constantemente. Por exemplo, as letras en castellano son la A, la E, la I, é feminino. En portugués ou en galego sería masculino. O A, o E, o I. E entón, eu facendo brincando con eses slides que falábamos antes, e qual é a resposta correcta? A, B, C, D. E eles, A, e eu non, o A. E insistir moitísimas veces durante a mesma aula, até que uns corrixían os outros. É o A, o B. Não, isso é legal. Foi necessário você criar um próprio material. Você teve que desenvolver um material próprio porque não havia material. Essas escolas não foram inauguradas ontem, né? Essas escolas já têm um certo tempo. Non interesa. E, aliás, estas escolas non há tanto que teñen portugués. O portugués non é unha lingua habitual nas escolas da Galiza. Ese é un problema. E é un problema porque, como acabo de demostrar, galego e portugués son prácticamente a mesma coisa, son variantes da mesma lingua, e entón, cando eu estou a corrixir e estou a explicar o A, o B, o C, o D en portugués, na materia de galego é exactamente o mesmo. Quer dizer, o portugués, visto como lingua estranxeira, non deixa de ser unha extensón da lingua propia. E o que eu estou a corrixir en portugués son erros que eles están a cometer en galego. Literalmente. Quer dizer, o portugués sería aulas necesarias para axudar nesa necesidade de recuperar a lingua. O portugués non é máis do que unha extensón do galego. E eles deberían velo e deberían percebelo desa forma. Debería ser ensinado como un acréscimo, non como unha cosa exquisita que está aí, que ven de outro lugar, que é estranxeiro. Non é estranxeiro para nada. É da casa, como fala eles, é da casa. Gostou do conteúdo? Siga o Quintal da Galécia através das redes sociais para aceder a mais conteúdos. Ajude-nos na causa da nossa língua comum.